Chamo Alexandra, vou a presentar o noso sistema solar. O universo está formado por corpos celestes. A galaxia está formada polos gases, estrelas e os planetas. A nosa galaxia é a Vía Láctea, que atópase o sistema solar. No sistema solar está os planetas e o Sol. O Sol ten luz propia. Os planetas xiran alrededor do Sol a través dunha órbita. A Terra é esférica e achantada polos lados. Na Terra é o único planeta que ten vida xa pola distancia do Sol, porque se estuviéramos un pouco máis preto do Sol nos queimaríamos e aí non podería haber vida. A Terra é o único planeta que ten un satélite propio, que é a Lúa. Os astronautas bautizárono como planeta azul porque 97% da Terra é auga. Os científicos fixeron unhas líneas imaginarias o ecuador e o eixe terrestre. O ecuador parte a dividir a Terra en dúas partes iguais. O eixe terrestre atravesa a Terra de norte a sur. A Terra ten o polo norte e o polo sur. A atmosfera é unha capa de gases que nos protexe dos raios solares para que non a hidrosfera é a auga que hai nos mares, ríos e lagos. As augas poden estar entre distintos tipos: sólida, líquida e gaseosa. A xeosfera Si podes pasarme. Porque hai distintas estacións do ano. Porque na Terra a Terra, a medida que vai xirando sobre si mesma e o Sol vai golpeando por distintas zonas. E hai os solsticios e os equinocios. Os solsticios é o solsticio de inverno e o solsticio de verano. E os equinocios, equinoccio de outono e equinoccio de primavera. A xeosfera é a vida que hai na Terra.